As grabacións serán en sábados alternos ao longo das próximas 13 semanas. A estrea contase para a primeira quincena de abril. Creo que vai ser un programa que vai sorprender moito. Hai 14 persoas de Lalín interesantísimas, cos que estamos xa traballando, que participan con moitísimas ganas, con algo de medo, lógicamente, porque os medios sempre dan medo, pero que están involucradas, que están desexando facer o programa e cambiar os seus hábitos de vida, non? Os 14 participantes veciños da zona van estar asesorados polos expertos en nutrición e adestramento físico do programa Concellos Saudables de Lalín e Rodeiro. Nelo, ao longo dos últimos 2 anos de funcionamento, levan participado máis de 15.000 persoas, case 2.000 delas dentro do programa para perder peso. Entre eles o presente tamén, pero non creo que ao final non dei logrado os objetivos que me propoñían desde o programa. Pero bueno, non cabe dúbida que tamén puxen o meu graciño de area e teño que recoñecer que desde o punto de vista saludable, pois hoxe Lalín ten 3 parques biosaludables onde a xente fa exercicio da cotío.